fomos a Silleda para falar coas bandas participantes no Festival Solidario co Sáhara. Ruse, Tiro na Testa e Escarmento falan connosco dos seus proxectos. Jara Libre! Ola, hoxe que Zeta Música TV desprazouse ata Silleda. Viñemos ata a vila do interior da provincia de Pontevedra para, bueno, falar cos grupos que van estar hoxe aquí no concerto solidario polo Sáhara que se vai celebrar, pois, organizado por colectivos desta vila. Temos connosco a Pablo, un dos organizadores, que nos vai contar un pouco que vai ser o que acontece aquí esta noite. Bueno, pois isto parteu dunha idea dun mes cultural de axuda ao pobo saharaui, donde a situación que se vive actualmente pois danos a facer actividades, non? Para que realmente esos nenos que veñen no verán dos campamentos de refugiados saharauis pois realmente poidan seguir pois vindo con familias galegas. Entón, pois a idea parte de facer actividades é realmente con varios frentes, non? Un frente é o tema económico para recaudar para que esos nenos e outro o tema reivindicativo do Sáhara Occidental, pois que leva 38 anos ocupado por Marrocos. Entón, pois eu falei cos grupos, moitos son grupos xa da ZOA, non? E outros como Ruxe e Cencer, pois inviteinos a participar e encantados de estar hoxe aquí. O que poida acontecer hoxe en Silleda pois é algo con música por expresar ese nivel, ese reivindicación do Sáhara Occidental, pois esa ocupación por Marrocos, como dixen antes. Ben, entón, claro, dis que veñen grupos de aquí da zona, non? Van estar os Cambotes, vai estar tamén Tiro na Testa, vai estar os Escarmento, que son máis ou menos da comarca do Deza, por aquí, e veñen de fora tamén outras dúas bandas. E dis que o diñeiro que se poida sacar pois vai un pouco tamén pois a apoiar pois as familias que traen nenos de fora a pasar as vacacións en paz, que se chama o programa. Bueno, que non sei se ti controlas un pouco o tema, canto tempo se leva facendo isto en Silleda e como é a situación actual, porque polo que non sabemos tamén en outros lugares antes había diñeiro máis das institucións, digamos, eso cortouse un pouco e agora os colectivos teñen que estar pois iso, montando este tipo de cousas para poder continuar co programa, non? Non sei como a situación en Silleda exactamente. Mira, pois a situación en Silleda, a ver, este mes cultural hai que decir que en ámbito galego, non é realmente en particular con Silleda ou ca comarca do Deza, realmente pois intentamos facer actividades para que os 324 nenos que veñen a Galiza pois que realmente poidan seguir vindo. Entonces é unha actividade que é a ámbito galego. Faise en Silleda porque realmente a organizamos aquí, pero realmente pois é unha actividade que abarca todo o territorio. Moi ben, pois imos deixar coas entrevistas cos grupos que van a pasar hoxe por aquí. Imos falar con Ruse, imos falar con Tiro na Testa, imos falar tamén cos Escarmento, que son tres das bandas que van pasar hoxe polo escenario da Sala Dilema 95, que vai ser onde se celebre o concerto. Bueno, deixábamos coa primeira destas entrevistas. Boas, estamos aquí con Tiro na Testa, un dos grupos que participan no concerto solidario co Sáhara en Silleda. Imos facerlle unhas preguntiñas a ver que nos contan. Fai uns anos que fixechedes unha xira Ceibe Violento Furtivo con un par de grupos máis. Que nos queredes contar? Que tal foi a experiencia? Pois, pouco que contar. Fixemos unha serie de concertos, non sei eso se pode chamar xira, 4 ou 5 concertos ou algún máis, igual, sí, 10 concertos ou así, non me vou poñer a contalos, pero con dous grupos, con Escacha e con Só, que son pois eso, amigos casi de tocar tantas veces, que nos, bueno, sin casi, a veces despois se van a enfadar, amigos. Pois eso, de tantas veces que tocamos xuntos e tal, pois a experiencia moi boa, sempre presta a tocar con eles, mellor que con outros grupos, sin dúbida. E nada, eso despois tiñamos pensado pois gravar, que de feito gravouse, non sei se o último concerto, creo que sí. Non, o último non foi, o penúltimo por aí, para editar un DVD que nunca se editou, está grabado aí, pero vémolo nós na casa, así, para ver como éramos fai 6 anos, e nada máis, a experiencia moi boa, e a ver se algún día eso, se pode sacar por aí ese DVD para que o vexa a xente, máis nada. Por outra banda, vesevos pouco por aí dando concertos. A que se debe isto? Ou cales son... Que vos motiva a escoller os concertos que facedes?
Bueno, solimos ir a tocar se nos chaman normalmente. Como non nos chaman moito, pois non imos moito. Temos así todo, sempre damos un concerto no Gatos en Melide unha vez ao ano. E intentamos dar outro en Lalín, e agora tampouco hai moito onde tocar en Lalín. Non sei, este chamaronos viñemos. E agora temos algún máis, creo, ali en Don Ramiro pola festa, e creo que non temos máis. Así é o brau. Fai xa un par de aniños, case, ou por aí que sacachedes o último disco. Tedes previsto sacar algo a curto, medio ou longo plazo? Sí, temos previsto sacar... Bueno, temos xa temas feitos para sacar, en canto fagamos algúns máis, outro CD ou outro traballo desos. Esa é a idea, pero, bueno, non hai prisa, nin hai ir facendo cando podemos e tal, non máis. Sabemos que algúns componentes tamén andades metidos noutros proxectos. Que queredes contarnos algo destes proxectos? Que conte el de Falperris, que está. No, eu toco tamén noutro grupo en Vigo que se chama Falperris. Nada, é un grupo que facemos un rollo distinto a isto e nada máis. Tiñamos antes nós tamén outro proxecto con outros 3, pero xa non tocamos, e Adrián tamén ten outras cousas. Si nada, eu eso tocaba en Escarmento, eso tocaba antes en Motor Perkins. E agora imos montar un proxecto aquí no Los Tres, o señor Costa, José e máis eu, é pouco máis que contar. Por agora, nada máis. Como temos tanto tempo libre, que José vive en Marín, non vive en Lalín, e ven a veces, eso, ven para ensayar o resto dos días, como agora estamos no paro e temos moito tempo libre, pois imos ir tocar aquí. Pop rock. Que opinades do panorama musical aquí na comarca do Deza? Non, soy igual que os demais. O panorama musical está un pouco así parecido a como estivo sempre. Vai habendo grupos, uns fans e outros desfans, e normalmente sempre hai grupos en activo na comarca. A veces máis, a veces menos. Ahora é un momento que debemos estar 4 grupos ou así, ou 5. A parte de punk rock hai outro de pop, hai os metaleiros da Penela, os heavies de Carragoso, 525 que volveron despois de anos. Agora hai algúns grupos que levan máis tempo seguido. Eso antes non se daba moito na Lalín. Había moitos grupos, aparecía un grupo, pues, estaban un par de anos, deixaban, o típico, me imagino que en todas as vilas por aí será parecido. Agora sí que hai, os Carmentos xa levan a pila de anos, aunque son xovencinos e tal. E nós tamén xa levamos uns cuantos anos, eso antes non se vía moito, non? Pero bueno, tampouco ten nada de particular. Bueno, é para que o resto do país coñeza como están as diferentes vilas. Pois nada, hasta aquí a entrevista con Tiro na Testa. Seguimos co programa. No vento de mazán
Pásame aquel 20 de Santiago. Nos sangues artesáns que teño ardendo agora mesmo en cada dedo meu. Neles pongo a miña lingua e descansos meus ollos. Descansos meus ollos. Non me niño que dorme no heredor dos teus ollos. Reclamo a liberdade pro meu povo. Nos camiños fechados, lumes azuis e brancos. Reclamo a liberdade pro meu povo. Nos ríos, nas folgas, nas romases, nas protestas, nos muros, nos escritos, nos emigrados, nos perdidos, nos presos, nos explotados. Reclamo a liberdade pro meu povo. Nos ríos, nas folgas, nas romases, nas protestas, nos muros, nos escritos, nos emigrados, nos perdidos, nos presos, nos explotados. Reclamo a liberdade pro meu povo. Xa estamos aquí con Escarmento, outro dos grupos que participan no concerto solidario co Sáhara. Teñen previsto sacar un novo disco, 500 unidades en CD e 500 en vinilo, a ver que nos contan deste disco. Pois nada, estivemos grabando este disco que é o cuarto que gravamos. Pois son 6 cancións novas. Bueno, algunhas xa as tocábamos en directo e tal. Bueno, decidimos facer así un disco pequeno por, bueno, un pouco imposibilidade de preparar agora un disco moi grande e tamén porque, bueno, hoxe en día pois a música como casi se consume así canción a canción por internet, pois estas 6 gustábanos e deixamos pois estas. Bueno, está a piques de saír, aí estamos. O que nos chocou un pouquiño é o tema do vinilo, que non é moi habitual. Bueno, non é moi habitual en outros círculos. A verdade é que no tema do punk a día de hoxe para nós é moito máis doado editar un vinilo que editar un CD. De feito, do anterior sacamos 1500 copias en CD e agora nesta ocasión volver os vinilos como neste disco anterior que temos aquí. Pero xa para os CDs tivemos que baixar un pouco a edición a 500, pois xa non nos quere ninguén. Entón no punk sí que é moi habitual sacar en vinilo, de feito non deixou de editar nunca. Tamén estades agora a piques de quitar un novo videoclip. Como se chama? Como vai a grabación? Bueno, o videoclip é iso, salen xente de amigos nosos sobre todo. Eso do pueblo é como se chamaba, que non me acordo como se chama. A Fiosco Tenos, efectiva, que bueno, que va a ser o título do disco tamén. E nada, iso fala sobre a situación na que estamos e que hai que seguir adiante. Esas cousas salen, cantas persoas salen, 25, así vai ser un videoclip bastante, está chulo, rollo coral, está guai. Pois esperaremos a velo. Tamén andivechedes por Alemania, por Francia, sabemos que queredes volver a sair, pero, bueno, tanto sexa fora ou dentro, tedes previstos concertos agora po verán, festivais a curto prazo? Sí, bueno, temos un concerto pendiente en Do Ramiro, ali onde somos nós. Por ahora ningún máis, que eu sepa, non? Sí, en outubro que tocamos con Coquesparrer no Oktoberfest. E, bueno, por agora tamén, como estamos aí co disco a piques de saír, pois tampouco temos así e tal, pero de todos os xeitos nós tocamos casi máis en inverno que no verán, que casi tocamos máis en bares, salas, etc, que en festivais. Non por nada, simplemente porque non nos chaman para tocar. O sea que... Pois apuntade, que hai que chamalos. Que iramos, Para rematar, que opinades destes concertos de hoxe?
a valoración que tedes sobre as bandas ou sobre iso, un concerto solidario. Bueno, nos chamáronos, claro, os veciños de aquí chamáronos e, por suposto que de entrada non tiñamos pensado tocar neste mes por o tema de sacar o disco e empezar a tocar despois, pero ser por unha causa destas non podemos dicir que non, estamos encantados de estar aquí, aparte ca cantidade de bandas que hai, que grandes bandas da música galega actual, foi eso, unha organización increíble, a verdad, que de repente en Silleda monten todas estas xornadas por unha causa tan noble, non? Como o tema do Sáhara. Entón é un pouco eso, que para nós é casi unha obrigación e un placer tamén estar aquí. Pois moi ben, e para rematar deixamos vos co videoclip Seguiremos Sendo, do disco anterior.
hai uns meses a web de quefetamusica.com sufriu un ataque de hackers despiadados que tomaron o control da nosa web durante varios días. O ataque veu dunha banda de música chamada Némesis que colapsou a rede da música galega durante 48 horas cos seus novos temas. Pasado o tempo sabemos que estes Némesis realmente eran os Ruse. Entón, a primeira pregunta obrigada: como se vos ocurriu iso de montar Némesis e de piratear a rede co novo tema? Pois nada, aquilo de que cando demo non ten nada que facer, sacha os nabos antes de nacer, non? Tiñamos aí un montón de cancións novas, xa moitas delas gravadas, e acordounos sacala así, pois de maneira un pouco anónima, non? E o de Némesis foi un pouco a palabra que nos saiu para bautizar esta historia, este proxecto, e ao final, pois, convertirase no novo disco do Ruxe, imagino, ou eso pretendemos. Porque os Ruse van seguir sendo os Ruse ou ides cambiar o nome e de ser Némesis a partir de agora? Como é? De momento queda Ruse. O Némesis foi un pouco para ampararse detrás dese alcune, para non decir directamente, pero non temos pensado cambiar o nome. E hai máis temas, non? Nos escoitamos algún tema máis de Némesis, non? Bueno, quen escoitou xa o tema que está na rede, non? Sabe, mira cal é a liña que ten este novo traballo de Ruse, ou polo menos apunta aí ese tema. Van ser todos ese mesmo estilo, quero decir, ese estilo máis trallero, máis, máis casi levando o hardcore incluso, bueno, moita máis caña, esa liña do novo traballo. Pois un pouco sí que a idea era facer un disco así moi intenso, de temas curtos, un montón de cancións, creo que andamos por 19 agora mesmo, ainda a idea é gravar algunha máis. É un disco con moito contido político, con, bueno, un disco cañeiro, moi rápido, é moi duro, eso é un pouco a idea das cancións. Iso non quita que haxa algunha canción que se saia, non? Sempre un pouco desa liña, pero bueno, en fin, vai a ser. Tal cual. Moi ben, e onde se vai poder escutar estes novos temas de Ruse? Bueno, pregúntovos primeiro, isto vai dar un disco novo? Vai se poder escutar en formato físico ou vai ter que ir aos concertos do verán para mirar estes novos temas de Ruse? Como vai ser? Pois aos concertos hai que ir, exactamente. Nada, iremos tocando así o día que nos apetece algún tema novo e tal, e despois si xa teremos un formato físico, tamén iremos soltando algún tema novo na rede, como pasou con Terceira Guerra. Próximamente xa imos sacar un tema novo, entonces nada, vai haber facilidade para que todo o mundo poida escoitar a canción. E tedes algunha data xa concreta para a partir de, bueno, a parte de hoxe, non? Que van a estar tocando aquí en Silleda. Hai algunha data máis que se poida anunciar polo mes de maio, xuño? Como estades? Pois o 16 de maio estamos en Compostela, na Sala Capitol, un concerto moi chulo ademais, o día antes das letras, compartindo o escenario coa banda Krivinsky e cos da Ría. En fin, esa é a próxima data que temos. Depois hai cousas pechadas para o verán. Nada, continuar aí tocando o que se poida, que imos a cumprir 18 anos de grupo, en fin, xa vai sendo vai tendo ese mono, non? Sí, xa somos puretas, algúns. E dende esa posición, dende eses 18 anos xa na música galega, dándolle tralla a música do país, que vos parece o cartel que teñemos aquí en Silleda, non? Fan algo variado, grupos da comarca, grupos de fora, como avaliades as bandas que hoxe van a estar por aquí? Caralludo, hoxe vai ser unha festaza de grupos de rock and roll, Cencer, que leva tamén 25 anos dándolle ao rock en galego. Despois, pois, Tiro na Testa, Escarmento, Cambotes, un rock en galego, que máis se pode pedir? Unha festaza vai ser. Vai ser moi boa festa que se vai vivir hoxe aquí en Silleda, e imos vos deixar cunha primicia, que un dos novos vídeos de Ruse, deste Ruse Némesis que temos aquí agora. Bueno, contádnos un pouquiño o vídeo que vai mirar a xente agora mesmo, de que vai este novo tema que vai sair. Pois nada, é outro petisco de por onde van os tiros das cancións novas, e por onde van a ir un pouco a liña do novo disco. Nada mellor que vexades, algo os parece. Pois aquí quedades co novo videoclip de Ruse. Paso a vida loitando, queimando os días, buscando a maneira de levantarme de cada derrota.
de forma en pé para outra batalla. Paso a vida esquivando bocas que veñen trabando, monstruos famentos dirixidos por inquietantes homes transeados. Se vou tirando contra todo, disparando contra todo, golpeando contra todo, resistindo contra todo, sempre erguido e sempre en loita, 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 sempre en loita. Paso os días contando fantasmas que andan axexando, poitres sempre tentando feridas, remexendo, buscando miserias. Paso a vida en liordas, a manchear sempre a pedradas, levo na pel tantas marcas, pero na alma nunca ven derrotas. Se vou tirando contra todo, disparando contra todo, golpeando contra todo, resistindo contra todo, sempre erguido e sempre en loita, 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 sempre en loita. Ata aquí o programa de hoxe. Despedímonos dende Silleda. Vémonos a semana que ven. Sáhara Libre. Somos o vento que pasa, somos os restos das torres, somos a cinza do incendio que queimou nomes e amores. Somos trabada profunda que deixa marcados os dentes, somos os berros de estrume que danan o corpo e a mente. Temos un deserto no peito que ás veces muda en xardín. Temos unha guerra na mente que nunca chega ao seu fin.